O meu nome é Sara Laje e o negocio que teño, son modista de vestidos de noiva, levo o mesmo nome que a min. A empresa que montei, dedicámonos a facer traxes de noiva a medida, exclusivos. Facemos outro tipo de prendas tamén de vez en cando, pero o noso grosso realmente é os traxes de noiva. Hai moitos anos que sempre tiven na cabeza, me rondaba o de emprender, pois por inquietudes, de facer as cousas que realmente che apetece, te fan sentir ben, gustache experimentar, probar, pois eso, técnicas novas e demais, e pouco a pouco fun tirando por ese camiño, preparando desfiles, preparando prendas para xente que nos coñecía ou que me coñecía, e a raíz de que a cousa empezou a moverse foi cando decidí tomar a decisión de emprender, de montar a miña empresa. Levamos coa empresa tal como está ahora, con Sara Laje, dedicándonos aos vestidos de noiva, dende o 2017. Cando viñen visitar os viveiros de empresa que ofrecían para emprendemento, para novos negocios, a verdade é que o barrio encántame, a tinería sempre me gustou moito, pareceme un barrio con moita esencia, un pouco paralelamente ao que nos facemos aquí, pareceme como especial, diferente, non é igual un barrio tan convencional. E cando vin este local, a verdade é que me encantou a estrutura que tiña, o toque un pouco industrial, non sei, a verdade é que me sinto moi a gusto traballando desde aquí, pareceme un barrio moi especial, moi pintoresco, gústame. A ver, fainos moita gracia porque non sempre que fai bo tempo temos aberto a porta, entón a xente pasa, achégase, asomas á ventana, incluso se mete, e resultanos moi curioso porque como pasan xente, turistas ou demais, non ubican moi ben que é o que facemos aquí, entonces partímonos da risa porque escoitamos de todo, desde traxes históricos, disfraces, roupa hippie, e todo o que temos aí son claramente traxes de novia, entón é como que nos fai moitísima gracia porque a xente interactúa con nos e nos escoitamos aí.